Benvidos e benvidas a unha nova entrega de Somos Diversentes, dos faladoiros de Somos Diversentes. Hoxe vamos a falar sobre os 17 millóns que se gastaron de forma irregular, según dice o interventor do Concello de Nigrán, desde 2018 hasta 2022. Para iso temos a dous convidados e a compañeiras. Os convidados son Carlos Gómez, empregado da Administración Local e, ademais, voceiro da Asociación Veciñal Chaderito 1807, e tamén temos a Xavier Rodríguez, voceiro municipal do BNG, e, como sempre, as nosas compañeiras Belén e Fini. Bueno, compañeiros, vamos a empezar falando sobre este tipo de contratacións verbais. Son ilegais? Pode decirse que este tipo de contratacións son ilegais? Cando dicen que son legalmente improcedentes, significa que son contratacións ilegais? Calquera que empece? Bueno, se vos parece, vou a comezar eu. Eu entendo que, tendo en conta que ademais isto se fai, é unha práctica xa moi habitual, non só no Concello de Nigrán, sino en moitos concellos. Eu considero que si é ilegal, porque a lei dice precisamente que non se pode facer ningún contrato verbal, excepto aqueles que sean por emerxencia, cousa que non se dá, son casos moi taxados, non? Emerxencias é aquilo que derivado dunha catástrofe natural, etc. Pero neste caso estamos falando de obras, suministros e servicios que en moitas ocasións incluso podríase prescindir deles, para nada son obligatorios, moito menos, e estáse contratando de forma reiteradamente verbal, sin a previa certificación de existencia de crédito e o informe de necesidade, e incluso cando se trata de obras, pois se requeriría tamén presuposto das obras. Bueno, as xuntas de contratación dicen que se debería de pedir 3 presupostos como mínimo, pero é que hai casos que a veces pois non hai presuposto e isto non quita que tamén teñan que contar con un proxecto cando se trata de certas obras por motivos de seguridade, etc., pois que deben de contar con ese proxecto. E, bueno, de feito, o informe do interventor é demoledor nese aspecto. Non se conta os mínimos requisitos que marca a Lei de Contratos do Sector Público, que por outra banda hai que dicir que é unha lei de hai 6 anos, que sabía outra anteriormente, pero que esta lei que ten 6 anos é tempo máis que suficiente para que as administracións pois se adapten ás premisas que marca a propia lei. Parece que aquí todo vale. Penso que os veciños non teñen por que pagar a incompetencia e a desidia dos gobernos, porque estamos falando que neste caso son 20.000 facturas nada menos en 4 anos e medio, por un importe total de máis de 17 millóns de euros, que maiormente corresponden a eso, falamos, a gastos contratados de forma irregular, verbalmente, sen licitar, sen pedir varios orzamentos, como tamén comentaba antes, e incluso poderíase dicir, se vamos un pouco máis alá, que moitas veces se fracciona o obxecto do contrato para acudir á fórmula do contrato menor e así non ter que licitar. Co cual, o que se está contradicindo pois o principio básico dos dereitos de libre concurrencia competitiva das empresas, porque se está contratando a dedo
unha sola empresa, que ademais é moi fácil que se dera o caso de que eses precios que ao final se acaben pagando pois sea moito maior, claro, se non hai a concurrencia de varias empresas, pois poden dar presuposto, varias empresas, pois é moi fácil que ao final, pois eso, salamos pagando todos os veciños e veciñas pagando un precio maior por esa contrato, esa obra, ou suministro, ou servicio, pois o que sea. E, bueno. E ti, Xavier? Sí. Os contratos verbais son ilegais. Os contratos verbais están prohibidos por a lei. Non se pode facer contratacións verbais. As únicas contratacións verbais que se van facer son Carlos, pero que son unha excepción, é dicir, non é unha modalidade de contratación, a contratación verbal, sino que unha excepción moi excepcional, se permite a redundancia, para casos efectivamente de extremada urxencia. Bueno, pois non sei, ocorre efectivamente unha desgracia e en un momento dado falta pois determinados materiais, ponemos por caso, e collen e se collen de momento por unha orden verbal pois, da autoridade correspondente. Punto, son os únicos casos, non é o caso de ninguna das contratacións que se viñeron facendo no Concello de Nigrán. De feito, o que pasa no Concello de Nigrán é que se recurre ordinariamente, vale, a unha forma de contratación absolutamente extraordinaria e excepcional. Pero é máis. Toda contratación ten que ter un expediente administrativo. Toda, incluída as verbais. É dicir, que inda que contrataras verbalmente, a continuación habrá que instruir o expediente administrativo e que siga exactamente, aunque sea posterior, pero que siga exactamente os cauces legalmente previstos. E aquí nin eso, quero dicir, se fan, primeiro, xa se incumple a lei, porque se fan contratacións verbais cando son improcedentes, cando son legalmente improcedentes, como digo o interventor, e, además, despois prescíndese total e absolutamente do procedimento. É dicir, unha factura, un conforme asignado por un empregado municipal ou por un concelleiro e xa está, e aí a intervención, ¿no? Sin expedientes, sin informes, sin nada de nada. Que, insisto, incluso sendo verbal, poderían realizarse a posteriori, dada que a contratación verbal se fixo por necesidades de urgencia. Pero aquí nada disso. Xa, pois, cando se fan este tipo de contratacións, isto pode traer unhas consecuencias, tanto administrativas como penais, tanto para o alcalde, para os concelleiros e concelleiras, como incluso para o persoal laboral, os funcionarios. Vos credes que bueno, pois, de unha responsabilidade como administrador ou como xestor por darlle esa responsabilidade aos demás concelleiros ou mesmo os empregados públicos? Responsabilidade ou, vamos a decirlo un pouco máis, cargarlle ese morto a, bueno, pois, iso, aos empleados públicos ou incluso aos seus compañeros de goberno? Bueno, eu diría que hai diferentes niveis de responsabilidade, non? Vamos a ver, un empregado municipal que, digamos, conforma unha factura, vale? De entrada, sabe que despois se demostraran outras cousas, de entrada non debera ter unha responsabilidade na ausencia de tramitación ou na contratación, digamos, por decirlo de xeito. El, ao fin e ao cabo, non é órgano de contratación, el non é quen contrata, nin quen decide, el simplemente, digamos, que se limita a certificar que un determinado suministro, pues, efectivamente se recibe, por exemplo, ¿no? Es decir, se recibe unha factura de un determinado producto y él dice, sí, efectivamente ese producto se recibió, está ahí, firme. Entonces, digamos que simplemente acredita que esa compra ou ese servizo, pues, efectivamente se realizou.
Que a compra do servizo se realizara non quere decir que se realizara co procedimento legalmente previsto. Entón, digamos que hai outro nivel de responsabilidade que digamos, autoriza esa compra ou autoriza a prestación deses servicios sin seguir o procedimento. E iso é, fundamentalmente, responsabilidade da autoridade. A autoridade que, digamos, que conforma esa factura, pero está facendo algo máis que conformar esa factura, está dicindo este gasto sí é correcto, cando en realidad pois, omitimos nin informes, nin pedimos pois, a mellor varios orzamentos, nin se contratou verbalmente, etc. Digamos que habría dos niveles de responsabilidade. En todo caso, a responsabilidade última é de quen contrate. No caso do Concello de Nigrán, que contrata o alcalde. Salvo para determinadas cousas que hai un órgano de contratación, para todas estas, que contrata o alcalde é o máximo responsable. Ele é, en último caso, o responsable da ausencia de tramitación en todos estes contratos. Entón, digamos, perdón, pero digamos que entón, por exemplo, os concelleiros e concelleiras non terían responsabilidade penal? E incluso, bueno, o pregunto ya a Carlos, ou incluso os empregados públicos non teñen unha responsabilidade penal de darse un caso, bueno, pois de darse unha sentencia ou... Todo funcionario que participe de alguna maneira informando, se non informa, se demostra, se non informa o que debe informar, se demostra que o fixo de forma interesada, lógicamente incurre nunha responsabilidade penal. No caso do interventor, teñen unha responsabilidade bastante importante, pero polo que se ve, aquí o interventor fai un informe bastante extenso, eu creo que sae, bueno, como debe de ser, non? Un informe onde cita un montón de normativas e está constantemente advertíndolle ao goberno que esa forma de proceder non pode ser, que teñen que corrixir todo isto, todas estas prácticas que moitas veces son prácticas que poden considerarse prácticamente corruptas, hai que dicirlo así, e co cual él está libre de responsabilidade porque ya está advertindo. Despois é o alcalde quen levanta eses reparos e, evidentemente, para que se poidan tramitar esas facturas, porque senón non se poderían aprobar e facer os pagos correspondentes se non se levantan eses reparos. O resto dos funcionarios, os que informan que ese servicio ou ese suministro ou esa obra está entregado correctamente e non está, bueno, pois, a ver, é moi difícil que despois todo isto se demostre chegar a condenar unha porque os propios participantes, os que interveñen aí, non? A Fiscalía, por exemplo, que podería denunciar isto, ao final, pois non, é moi difícil que acaben, pois, imputando e incluso, bueno, condenando xa, é moi complicado que se acabe condenando a alguén porque isto é o pan de cada día. E perdón que incida, porque vos faladesme de que o único responsable é o alcalde, pero estas reparos levantanse en sesións plenarias votadas por todos os concelleiros e concelleiras, entón eu entendo que teñen responsabilidade eles tamén, non? Elas. Sí, no levantamento dos reparos, sí, efectivamente.
como dixo Carlos, hai unhas contratacións irregulares, son reparadas con reparos suspensivos por interventor, que quere decir reparos suspensivos, quere decir que paralizan o procedimento. O interventor pon uns reparos e automáticamente, como son suspensivos, se paraliza o procedimento e non poden continuar, non se poden efectuar eses pagos, non se pode facer eses recoñecementos, neste caso, recoñecementos extrajudiciais de créditos, que é o que se leva a pleno. Non se pode continuar a tramitación mentre non se levantan eses reparos. Entonces, pois, efectivamente, levase a pleno o levantamento deses reparos. E ali os concelleiros, pois, son responsables, lógicamente, do que votan, e os concelleiros que levantan os reparos son responsables do seu voto. Si ese levantamento de reparo fose ilícito, lógicamente, os que votan favorablemente, os que votan o reparo, ten responsabilidade, evidentemente. Bueno, se nos parece paso para seguinte, vamos a ver, como se deberían tramitar este tipo de contratos para que fuesen legales? Hai unha tramitación que eu supoño que será, pois, o que decíades vos, non? Que estén documentados, que haya un expediente aberto, pero que proceso ten que seguir un contrato público para que sexa legal? Pois, a ver, como xa dixen antes, é necesario, por moito que un contrato sea menor, todos aqueles que sean inferiores a 50, o valor, en canto valor estimado inferior a 40.000 euros máis IVA, no caso das obras, e a 15.000 euros máis IVA no caso de suministros e servicios. Por moito que sean menores, ten que haber un previo informe da alcaldía, do órgano de contratación, un informe de necesidade. E como xa comentei antes, no caso das obras ten que haber un presuposto, unha aceptación dun presuposto, que xa digo, deberían ser de pedir ao menos tres presupostos. E incluso, pois, como tamén se apuntaba antes, hai obras, como por exemplo, non é o mismo, que depende, non é o mismo facer un muro de contención, si que requiere, por exemplo, ter un proxecto técnico. Moitas veces non se conta cos tres presupostos, con varios presupostos, se adxudica directamente a unha empresa, e non están ben justificadas esas necesidades, non? Ademais, o que ocorre moitas veces é que pois están pagando facturas que non lle corresponden ao Concello, entre outras cousas, subvencións encubertas, donde hai terceiros que contratan, sobre todo servicios, non? E que despois, pois, de común acordo co goberno, pois a factura, en vez de remitirse a ese terceiro, se lle remite ao Concello para que o Concello proceda a pagar esa factura. Carlos, perdón un momento. Podemos falar, claro, falamos de asociacións, verdad? Sí, bueno, sí, eu podo dicirlo tamén. Sí, no ánimo de colaborar, pero claro, non é a forma correcta. Claro, entonces aí se está advertindo continuamente por parte dos interventores que eso non se pode facer. O procedimento correcto sería pois convocar, facer unha convocatoria de subvencións aberta, donde todos poidan participar, publicarse na base de datos nacional de subvencións e, bueno, as formas que corresponden por lei. Subvencións por concurrencia competitiva, porque despois o que está ocurrindo moitas veces é que se está dando directamente a
as subvencións directamente. Cando falamos 30.000 euros para cementerios ou cimienterios. Máis ben parece que son que se lle dá por amiguismo, Sí, que aparte que realmente a alguén que realmente o ten ganado, non? É dicir, que realmente, pois... pode demostrar que pode necesitar esa subvención e todo iso. Entonces, claro, aí se está facendo nada, aquí a transparencia moitas veces vela pola súa ausencia e realmente pois debería de ser así, non? Que máis o mereza, pois o que pasa é que moitas veces pois non se fai eso porque, bueno, eso hai que levar un traballo e a forma máis fácil pois é iso, que manden directamente a factura ao Concello e xa nos encargamos de pagar. E claro, eso non é a forma correcta. Eso para nada, eso está máis que prohibido. Bueno, hai unha serie de gastos, falando un pouco de todo, se dilapidan un montón de recursos públicos en algo que moitas veces que non, en cousas que non son competencia do Concello e outras, como por exemplo, que son obligacións legais, tal como marca o artículo 26 da Lei de Bases de Réxime Local, pois que ten que atender, todos os concellos teñen que atender unha serie de prestación de servicios como é o saneamento, o abastecemento de agua, o alumbrado público, acceso aos núcleos de población, etc., onde moitas veces en pleno século XXI pois hai moitos sitios que aínda non contan coa posibilidade de conectarse a redes de saneamento ou que nin siquiera dispoñen de abastecemento municipal. É como por citar algúns exemplos, pois as parroquias interiores, Chandebrito, Camos, pois non contan. No caso de Camos hai unha parte si ten abastecemento municipal, unha pequena parte, pero no caso de Chandebrito, por exemplo, pois non hai ningún habitante que teña ese servicio. Tuveron que ser os propios veciños, como sempre, quen tuveran que buscarse as castañas e facer as obras e manter ese servicio. Entonces, claro, vendo ese tipo de cousas, non parece de recibo que os concellos estén un concello como o de Nigrán que este gastando diñeiro en cuestións tan nimias que despois que se diga que non hai diñeiro para atender eses servicios básicos cando se están precisamente dilapidando en todo tipo de cousas que non lle corresponden. Está clarísimo, non? E ti sabes que é algo que decir? Sí. A verdade hai que ter en conta que o gasto non é discrecional. O feito de que ganes unha selección non quere dicir que podes gastar no que te dé gana, porque non podes gastar no que te dé gana. O gasto ten que estar sempre justificado por un interese xeral, sexo que sea. O único que, digamos, que te dá dereito a ti porque ganas unhas eleccións é establecer unhas prioridades de gasto en que se gasta e en que non se gasta porque os recursos son limitados. Entonces, tú sí decides que é o prioritario en que se gasta e en que non. Pero non podes gastar porque quero, pois gasto desto. Non. Entonces, sempre ten que haber unha justificación dando o punto de vista do interese xeral. Sempre. Por eso, se require que haxa un informe previo a calquera autorización de gasto donde se reflicta a necesidade dese gasto. Por exemplo, por decir unha tontería, se resulta que no almacén hai parafusos para 5 anos, eu non podo coller e facer unha contratación de 100.000 parafusos. Eso sería dilapidar o dinheiro público, porque o mellor resulta que o que suministra os parafusos é amigo meu. Entón, que pasa? Por iso ten que haber un informe previo determinando a necesidade dese gasto. Queda unha asistencia de
1000 parafunsos e é necesario unha nova contratación. Entón, eso, hai que ter presente eso sempre ten que ocurrir. Claro, se o que acudimos é a contratacións verbais irregulares, sin ningún tipo de informe, sin nada que acredite a necesidade do gasto, entonces, efectivamente, claro, razonablemente podes dubidar de que ese gasto sea necesario. O mellor non o é, o sea, o mellor é plenamente necesario, pero como non se acredita, perfectamente podes dubidar da súa necesidade. Hai moitos tipos de contratos, como xo tamén un pouco Carlos, por razón de importe, contratos menores, despois hai moitos procedementos, según as circunstancias de cada contratación, hai procedementos abreviados, procedementos restringidos, negociados, etc. Podemos ver todos 50.000, pero en calquer caso, sexa cal sexa o aplicable, hasta o máis simple, sempre ten que acreditarse por parte dos servicios técnicos correspondentes, ten que acreditarse a necesidade dese gasto e seguir o procedimento legalmente previsto. E despois quería simplemente comentar unha cosilla tamén. Moitas veces acúdese a este tipo de, digamos, de contratacións verbais e tal, tamén polo escaso importe das contratacións, non? E dicir, bueno, pues mira, hombre, se igual que lleva aí un par de paquetes de bebidas á ferretería, a ver, non va a andar facendo unha contratación para ir coller un par de paquetes de bebidas á ferretería. Pero, na maioría dos casos, esas contratacións son reiteradas no tempo, repítense continuamente e son dunha mesma tipoloxía de produtos. Tú, lógicamente, non vas a facer un expediente de contratación para ir buscar un par de paquetes de bebidas, pero sí deberías facer un expediente de contratación para suministro de material de fijación para vías y obras, por exemplo. Porque seguramente, en conjunto, ao longo do ano, vai ter un importe que justifique plenamente. E iso tamén é algo que pasa moito a todos. Pode ser un pouco a falta de previsión xestora totalmente, non? Sí, tamén. Pode haber unha parte de falta de previsión e unha parte de... Bueno, así é máis fácil controlar. É máis fácil. E por que credes que se fan este tipo de contratacións tan habitualmente? Eu, na miña opinión, claro, iso se entraríamos no terreno da valoración. Eu, na miña opinión, pode haber moitas causas, vale? Algunas as que acabo de decir, por exemplo, mira, moito máis fácil coller e contratar e punto, e non ter que pasar pola tramitación. Para mí, no fondo de todo, por decir, por quedarme así como para mí, no fondo de todo, hai un profundo desprecio a tramitación administrativa, un profundo desprecio hacia o procedimento. E no caso concreto de Nigrán, eu xa tuve na ocasión de decirle ao alcalde, non agora, cando de volver, pero xa feitos mandatos, nunha ocasión yo dixen que el tiña un problema e era que despreciaba o procedimento. Hai un tipo de políticos, que a mí me parecen peligrosos, que consideran que os funcionarios están para tocar as narices, ralentizar os procedimentos, que non son proactivos, que non facilitan que se fagan cousas, non? E ese pensamento é moi perigoso, é moi populista, está moi extendido, está extendido en todo o arco ideolóxico, porque vai de la dereita a esquerda, e é moi perigoso, porque, efectivamente, o procedimento administrativo ralentiza, e en ocasións é un pouco lento. É lento porque é garantista. É lento porque o procedimento é a única garantía para saber que non é discrecional o gasto. Por eso é necesario seguido. E hai moitos políticos, o alcalde de Nigrán é un deles, claramente, que desprecian absolutamente o procedimento, pretenden actuar sin él, creen que o único que fai os funcionarios do procedimento é ralentizar e dificultar as súas accións políticas e entonces caen
bueno, o que decía antes, na discrecionalidade. Bueno, eu o que vexo é o que quero pensar é que os motivos polos que se move esta forma de proceder na contratación é, bueno, por unha parte, tratar de facer as cousas máis rápido, porque tamén os veciños moitas veces apretan e queren as cousas e queren as xa, e entón moitas veces pasa que os gobernos, migrando e alleo a iso, pois se salten o procedimento e non queiran esperar. De feito, moitas veces contrátase por encima das posibilidades, se contratan cousas de forma verbal onde non hai a preceptiva certificado de existencia de crédito que ten que emitir o interventor, e despois pasa o que pasa, chegan esas facturas e non se poden atender mentres non se habilita o crédito, porque claro, ti non podes pretender facer unha cousa se non sabes se tes, ti na tua casa non o farías, se sabes que non tes o dinheiro. Pero aquí, como parece que o que é que isto de todos, pois... Entonces, o problema está aí, ¿no? Que se contrata e claro, despois hai que facer, cando xa está todo feito, empezamos a casa polo tellado. E iso non debería de ser. Despois hai que facer unha modificación de crédito que sigue os mesmos cauces que a aprobación do presuposto xeral, co cual hai que aprobar inicialmente polo pleno, hai que publicalo no boletín oficial para que calquera poida presentar alegacións, calquera persona interesada. E despois aprobar definitivamente, bueno, eso conleva un tempo que moitas veces os gobernos non queren esperar a que transcurran eses plazos legais. Co cual, aquí salen perdendo todos os propios contratistas, non van a cobrar, moitas veces non poden cobrar dentro dos plazos legais que hai, porque claro, hai un plazo de 30 días para facturar, para aceptar ou rexeitar esa factura, e a partir de aí outros 30 días para pagar. Eso moitas veces non se pode cumplir, porque ou hasta ahora viña sendo así, precisamente por ese tipo de irregularidades que eu creo que hai bastante irresponsabilidade por parte do goberno, porque ao final, por moito que a ti, a sociedade, che demande facer unha cousa e che estén ti non podes saltarte o procedimento legal a torera de forma tan reiterada, non? Despois, en canto a eses contratos menores, é certo que, inda que non haya unha fiscalización previa por parte de intervención hasta que despois chega a factura, sí que existe a obligación de que os concellos teñen que trimestralmente publicar un resumen deses contratos menores, tal como marca a lei de contratos do sector público. Eso xa é unha dos graves incumplimentos que están cometendo, que non se publicita todo eso, hai unha falta de transparencia. Pode ser que moitas veces tamén sea porque non hai os medios necesarios para atender todas esas obligacións, que é unha das cousas que tamén dice o interventor no informe, que se doten de medios a intervención para poder cumprir coas obrigas legais, porque non é imposible poder atender a todo iso, pero bueno. Falando disto, vos credes que pode darse alguna mordida neste tipo de contratos? O sea, que como o propio interventor dice que non hai unha fiscalización, non hai unha documentación que, bueno, pues justifique o gasto, e ademais non hai unha tramitación contractual perceptiva das mesmas. Pode darse o caso, podería, nun hipotético caso, podería darse iso das mordidas aquí no Concello de Nigrán?
Pois, a verdade é que calquera pode pensar, ninguén está libre de pensar que efectivamente se pode andar ese tipo de prácticas, de mordidas, porque si se contrata sin ninguna publicitación, se contrata directamente con un empresario, pódese dar o caso perfectamente de que ese empresario pois, aumente o precio do presuposto e sea moi difícil, e que sea incluso bastante maior que os precios de mercado, porque, claro, despois tamén é moi difícil demostrar, é sumamente complicado, máis do que nos parece, demostrar que hai esas medidas. Por eso, claro, como suele pasar que non pasa nada, é difícil de demostrar, porque a calidade dos traballos tamén varía, a maior calidade, a maior precio, é moi difícil dicir, bueno, isto ten un coste de 5.000 euros, de 10.000 euros, non. O mismo objeto pode ter, pode ser que un se cobre 5.000 e outro 7.000, e resulta que está ben, porque, claro, as calidades son moi diferentes, hai unha gran variación. Que en outras épocas pasou isto seguro, e que sigue pasando, pois seguro tamén. Eu creo que o que pasa aquí é que hai unha falta de educación. É dicir, a corrupción deixa de ser unha conduta derivada dunha falta de educación total e absoluta. Desde pequenos non hai unha falta total de educación, de valores. E por iso pasan estas cousas, non? Porque, é dicir, nós o que temos é que tratar como se fora un goberno ten que tratar, pois, cando contrata unha obra, un servicio, o que sea, na administración, ti estás para servir os objetivos generais, non? A ciudadanía e aos intereses xerais. Tes que facelo como se fora para ti, no sentido de que tratar de administrar, porque ademais non é só o que diga a lei, é que é o normal, é o sensato, tratar de administrar o diñeiro público da maior maneira posible. E aí é onde entra a cuestión de bueno, pois mira, vou a informar ben desto, e vou a pedir varios precios, e vou a ver un pouco co cual eu creo que iso falta, non? Eu creo que entre que os gobernos queren apurar e queren contentar a todo o mundo, ademais de outros motivos, pois penso que as cousas que se fan así sin previsión ninguna, bueno, así nos vai, que ao final isto pagámoslo todos os ciudadanos e ciudadanos, pagamos pois esa mala gestión, acabamos pagando moitísimo máis diñeiro das arcas públicas por esa mala gestión. En épocas de crise, non é de recibo que en épocas de crise, e todos conocemos casos, falamos de hai 10 anos, a crise do ladrillo, desde o ano 2000, nos anos 2013, 14, 15, donde se podían contratar obras a un precio moi bo, hai administracións que acabaron pagando pois o doble ou máis por exemplo, por obras que se hubieran pedido, se hubieran pois sacado, se hubiera publicitado esas contratacións ou se hubieran pedido varios presupostos, pois seguramente estaríamos falando de que se hubieran aforrado miles e miles e miles e centos de miles de euros e ao final, pois, seguramente con a mesma calidad e incluso con mellor calidad de esas construccións ou suministros, o que sea, non? Entón, claro, eso non é, a verdade que non é de recibo. Hombre, eu para decir que pode haber unha mordida en algunha contratación teria que ter a prova, non? Porque, ao fin e ao cabo, son un delito grave e eu, desde logo, a ver, sin provas, eu non vou acusar alguén dun delito. Pero, e máis, incluso,
eu hasta diría que mentres non se demostre o contrario, eu creo que neste caso concreto, hasta non creo que sea esa a causa nin a principal motivación. Pero hai que ter en conta unha cousa, que para que haxa corrupción non é necesario que eu me leve a pasta toda. Se eu te dou a ti unha contratación porque eres a minha colega, vale? Igual non me levo nada, igual simplemente te dou a ti e a faz tú porque eres a minha colega e eu non me levo nada. Pero eso é corrupción. Corrupción non me levo, pero estou dando a alguén directamente, prescindindo total e absolutamente do procedimento establecido e adjudicando directamente a alguén, bueno, pois porque me cae ben, porque é o meu colega, porque é o meu primo, porque é moi familiar, porque é cercano a min ideolóxicamente ou por calquer outra razón que podamos imaginar. Por lo tanto, eso non deixa de ser corrupción, igualmente. E eu creo que, legitimamente, cando se fan as cousas así, estamos, desde logo, plenamente capacitados para pensar eso. Porque a responsabilidade, en todo caso, de que poidamos razonablemente pensar eso, a responsabilidade é de que non siga o procedimento legalmente establecido para que non teñamos razóns para poder pensar eso. Vale. No caso de que estas accións fosen constitutivas de infraccións administrativas ou penais, como afectaría isto ao Concello de Nigrán e as súas veciñas e veciños? Sobre as consecuencias xurídicas, para mí resulta moi difícil falar, porque, primeiro, porque tampouco son un experto, e, en segundo lugar, porque, bueno, no terreno das hipótesis de posibles condenas que habría que ver. A ver, si se considerara que estas conductas efectivamente son un delito, habría unha consecuencia, seguramente a primeira consecuencia máis inmediata sería inhabilitación. Eso sería a primeira, non? Daqueles cargos públicos que realizan esas prácticas. Entón, bueno, si isto se demostrara que efectivamente é un ilícito penal, seguramente condenaría a inhabilitación dos responsables. Neste caso, claramente, sería a inhabilitación do alcalde. Aparte disso, se pudera ter outras consecuencias, bueno, eso teria que ter unha justicia. Hai algo, no obstante, que si suele pasar, e eu tamén quero facer un comentario sobre eso, porque digamos que son responsabilidades que ao final nunca se acaban pedindo. A veces, a administración é condenada por comportamentos irregulares, digamos, ¿no? Pero resulta que quen é condenada moitas veces é a administración. É dicir, non somos, digamos, que os que autorizaron ou provocaron esos comportamentos irregulares. Entón, resulta que é penalizada a administración, que somos todos os veciños, por moitas veces tendo que indemnizar ou cuestións deste tipo, en vez de, digamos, ir a responsabilidade de quenes provocan esas situacións. Sí, a ver, eu concordo nisso, que pasa que despois, evidentemente, a administración non é responsable, porque ten que haber a man dun humano que sea o que cometeu ese presunto delito ou esa infracción. O que pasa é que a propia administración despois alguén teria que ir contra ese, o que mandou facer eso, o alcalde, o concelleiro, quen sea. Acción de regreso. Claro. Que nunca se faz. Porque, o que di Xavier, a administración está pagando despois as consecuencias con intereses de demora, costas e demais, todo vai a cargo da propia administración. E realmente quen está cometendo esa acción, no caso das accións penais, é un corporativo, non? O alcalde ou, bueno, o responsable que sea. Como dixen antes, é moi difícil que ao final acaben sendo condenados, porque a propia administración de xusticia, eu penso que son demasiado
garantistas, laxos. Nese sentido, hai moitísima permisividade. E despois tamén, como creo que comentaba antes, pois a propia Fiscalía pois debería de actuar máis do que actúa. Eu coñezo algún que outro caso donde ao propio xulgado do contencioso administrativo onde acuden as empresas no caso de, bueno, están de impagos, a administración non paga, non lle paga a eses proveedores ou a eses acreedores por prestación de servicios, e ao final as empresas están denunciando, pedindo intereses de demora e as costas, e ao final, pois, cando eso se fai de forma reiterada e incluso ves que pode haber ilícitos penais polo medio, pois hai algún caso no que o propio juzgado do contencioso dá traslado á Fiscalía para ver se entende que pode haber delitos. Se ten habido algún que outro caso onde a propia Fiscalía, con casos bastante claros de corrupción, onde a Fiscalía pois non se pronuncia, dice que, bueno, aí non ve nada, e, bueno, eu non son quen debo juzgar, pero bueno, Evidente, non? hai cousas como dixe ayer, a corrupción non é solo a corrupción é un delito, non é solo cando eu como gestor, como goberno, me levo o diñeiro, que sería un caso de cohecho, ¿no? Por exemplo, sino que hai outro tipo de prácticas habituales que cando son reiteradas, pues está claro que estamos falando de un caso de corrupción. Malversación. E malversación, por exemplo, e sobre todo pues, casos de prevaricación administrativa moitísimos, porque prevaricación é, bueno, pues cando se dicta unha resolución, un acordo injusto a sabendas de que é injusto. E iso ocurre día tras día en moitísimos casos. Pois, por desconocimiento pode ser tamén, pero claro, cando tens un funcionario que te está advertindo, como neste caso, un interventor, e sigues facendo todo continuando con esa forma de proceder, con ese proceder, pois non, pois está claro que, a ver, non tes excusa ninguna. Que lles pasa algo precisamente por iso o fan, porque ao final pues, non hai un castigo para isto, para este tipo de cousas. Non. E de aí que isto pues, siga con estas prácticas. ¿No? Pero bueno. Bueno, pois moitísimas grazas por estar hoxe con nós. Noraboa a ti, Xavier, por estar de novo no Concello. Moitas grazas. E a ti, Carlos, por o traballo que faz desta asociación, moi interesante, e, bueno, incluso socialmente falando. Gracias a vos. Bueno, compas tamén grazas. Emplazamos para a próxima semana, que teremos outro faladoiro sobre o pezón. Ata a próxima.